O te imaginas que en realidad su voz es así, pero con los micrófonos lo oímos normal. Au, au. Dilo delante de todo el mundo. Al micrófono. Benvidas e benvidos, nenos e nenas, a este acto de nomeamento de escolla de representantes do Consello Local da Infancia. Benvidos e benvidas tamén a toda a xente que quixo acompañalos, comunidade educativa. Voulle dar paso, en primeiro lugar, para iniciar esta sesión, a Concelleira de Dereitos e Servicios Sociais, Promoción Económica e Xuventude, cando queira, a compañeira María Rozas. Moi bo día a todos e a todas, benvidas a este salón de plenos que nunca vimos tan cheo. É un gusto tervos aquí e ver a todos os nenos e as nenas que estivestes a traballar durante estes meses. Eu quería darvos as grazas. Eu creo que iso é o primeiro que se ten que facer hoxe. Darvos as grazas a todas e a todos vos por achegarvos hoxe ata aquí. Darlle as grazas ás vosas familias por traervos, porque sabemos que non é un horario sinxelo de conciliar ca vida laboral, así que pedimos desculpas nese sentido. E, sobre todo, darvos as grazas polo traballo que fixestedes durante todos estes meses para que o futuro Consello Local da Infancia sexa unha realidade. Estamos aquí representadas a Corporación Municipal do Concello de Santiago. Estou me dando conta que todo mulleres. Todas somos concelleiras e desta corporación, concelleiras solo. Temos, a alcaldesas, ao sabedes, a Miriam Louzao, a concelleira de Educación, de Cultura e Turismo. Ao seu carón está Marta Val, concelleira do Partido Socialista, e a miña esquerda está Nerea, concelleira do Partido Popular, e a súa esquerda Mercedes Rosón, concelleira das non adscritas. Estamos aquí todas xuntas para escoitarvos. Temos moitísimas ganas de escoitarvos e de ver ese traballo que fixestedes durante estes meses. Eu quero comezar recoñecéndovos que superastedes todas as nosas expectativas. Está tamén por aí
de pé, a técnica de Servizos Sociais, Chus Taboada, futura secretaria deste Consello, e ambas o temos dito en diferentes ocasións que superastedes as nosas expectativas. Primeiro, polo número, porque sodes 52 nenas e nenos. Os estades aquí 48, pero neste proceso estivestedes 52 nenas e nenos. Non tiñamos vontade de que serase tanto interese en tantos nenos e nenas, agardo que o pasadedes moi ben, que disfrutarades moito destes meses, porque sei que renunciastedes a algún plan interesante por participar neste traballo, así que espero que disfrutarades moito. O segundo dos motivos polo que as nosas expectativas pois víronse superadas é porque quedamos abraiadas co voso esforzo, coa vosa motivación e coa calidade das vosas propostas. Xa que están aquí os vosos pais e as vosas nais, temos que trasladarlles, eu polo menos, o pouco tempo que tiven ocasión de escoitar os vosos fillos e fillas, que creo que vos tendes que sentir moi orgullosos e moi orgullosas, porque implicáronse moitísimo, fixeron propostas moi boas, moi ben razonadas, veñen de diferentes coles, non se coñecían antes, e, sin embargo, pois souberon traballar xuntos durante este tempo, e estou segura que saberán tamén facelo no futuro Consello Local da Infancia. O CLIS, non? Que me encanta o nome que lle pusestedes. Xa o sabedes, porque o tendes falado nas diferentes reunións, que ás veces, ou moitas veces, as persoas maiores tendemos a falar por vos. Tendemos a facer propostas para os nenos e nenas sen escoitarvos. E tendemos a pensar o mundo, a pensar a cidade sen escoitarvos a vos, e ás veces a nosa perspectiva non é a máis acertada. Sabedes tamén que a Convención dos Dereitos do Neno di que os nenos tendes dereito á educación, tendes dereito á saúde e tamén tendes dereito a participar. E, ademais, esa convención tamén di que os Estados temos a obriga de garantir que vos expresedes libremente as vosas opinións en cuestións que vos afecten. Así que hoxe neste pleno ides a exercer os vosos dereitos. E iso tamén é o obxectivo do Consello Municipal da Infancia, do CLIS. Ese órgano será a partir do curso que ven o lugar onde vos trasladedes as vosas propostas, as vosas demandas. Eu sei que tendes moitísimo que dicir e moitísimas cuestións que propoñer. E o Goberno, o que nos toca é escoitalas e darvos conta do que facemos. E isto non o facemos só por vos. O facemos porque estamos convencidas de que coas vosas propostas Santiago será unha cidade mellor para todas e todos vos, pero para o conxunto dos santiagueses e das santiaguesas. Este verán, a xente que estamos aquí, máis os nosos compañeiros, aprobaremos neste pleno o regulamento, esas normas nas que estivestedes a traballar do funcionamento do Consello Municipal da Infancia para que sexa unha realidade no curso 2026-2027. Esta é unha débeda que tiñamos con vos, porque temos Consello Municipal de Xuventude, Consello Municipal de Persoas Maiores, Consello Municipal de Educación, de Saúde, de Medio Rural, de Relacións Veciñais, de Cooperación ao Desenvolvemento, pero non tiñamos un Consello Municipal onde escoitarvos os nenos e as nenas. Así que, conselleiros e conselleiras infantís, desfrutade moitísimo deste verán, collede moitas forzas, e vinde con moitas ganas en setembro para facer moitas propostas nese Consello Municipal da Infancia. Moitas grazas a todas e a todos, e paso a palabra á alcaldesa. Ben, pois moi bo día de novo. Como vedes e como acaba de comentar a concelleira de Dereitos e Servizos Sociais, estamos aquí unha representación plural do conxunto da corporación. Cando estivestes aquí xa vos dixemos onde nos sentábamos máis ou menos o que éramos as forzas do goberno, que somos persoas do Bloque Nacionalista Galego e de Compostela Aberta, Miriam Louzao, María Rozas, eu mesma, tamén onde se sentaban as concelleiras do Partido
Partido Socialista, está aquí Marta Val, do Partido Popular, Nerea Barcia, e de concelleiras non adscritas representadas por Mercedes Rosón, que aproveito para disculpar a súa ausencia. Ela en 10 ou 15 minutos por unhas cuestións importantes, urxentes, que non podía pois cambiar na súa axenda, vai ter que abandonarnos, pero que quería transmitirvos tamén pois que lle encanta esta iniciativa, unha iniciativa moi importante porque significa pensar no futuro, planificar o futuro, ver como é necesario que a xente nova que manifestedes a vosa voz. Moitas veces seguro que estades pois nas vosas casas ou estades xogando cas vosas amizades e tedes moitas ideas para mellorar a cidade, tedes moitas ideas pois para que haxa zonas cubertas nos parques, para que poida haber pois máis pabillóns, para que poida haber pois máis concertos, máis actividades de conciliación. Seguramente que teredes moitas ideas, esas e outras moitas, e decides onde as podo dicir, a quen llas digo. Diredes as vosas nais, as vosos avós, a xente que está ao voso redor, e dirá, non é cousa nosa, é cousa do Concello. E entón esta é unha maneira de canalizar todas esas propostas que vos tedes e que non teñades ningunha dúbida, nos anotaremos de maneira moi conveniente. Tamén é certo que digamos, é importante que digamos desde un inicio que ás veces algunhas cuestións que nos pedides non son competencia nosa, porque cando eu vou por aí aos coles, ás veces sempre hai xente que me pide unha pista polideportiva ou que me pide algunha cuestión dun pabillón ou máis horario para xogar a distintos deportes. Por suposto que niso nos podemos axudar e contribuir, pero logo hai algunhas cuestións que me piden, como por exemplo máis vacacións, onde pois iso non é tan doado, iso non é algo non que estea na nosa man facelo, primeiro porque ás veces hai temas que son competencia pois da Xunta de Galicia ou do Estado, pero tamén porque hai outras que ten que haber persoal técnico que diga si eso debe ser así ou non. Non todo o decidimos as persoas que estamos nos cargos, pero a min, desde logo, ao conxunto da Corporación Municipal, interésanos moito que a xente nova esteades preocupadas. Ao final, isto, esteades preocupadas e esteades con ideas e con vontade de decir algo que poidamos facer por nós. E, sobre todo, que o fagades dunha maneira, pois, de decir, queremos que nos escoiten e logo xa veremos, e que cada quen busque como pode contribuir. Unhas persoas con un discurso, con ideas moi boas, outras persoas traballando noutros ámbitos. Cada quen ten que buscar o seu sitio na vida e a súa maneira de comunicar e de trasladar. E a min ocorríaseme que, en certa maneira, non, o que imos poder facer aquí é que cada quen sexa diferente, porque todas as persoas que estades aquí sodes distintas, a unhas gustanvos unhas actividades, a outras, a uns gustanvos uns xogos, a outros, uns sodes persoas máis botados para diante, outras máis tímidas, pero todas tedes algo que dicir. Así que, nese sentido, queremos conseguir aquelo que nun conto que vos recomendo, para que non o teñades lido, que se chama o Conto dos Silencios, se comentaba. Nese Conto dos Silencios había unha vila onde todo era música e todo era felicidade. As persoas que vivían nela dedicábanse a tocar e a cantar instrumentos, e como sempre estaban escoitando música, todos os habitantes da vila tiñan unhas orellas moi grandes. Pero, claro, pasado o tempo, avanzado o tempo, naceu un neno que era xordo, un neno que era distinto ao resto. Isto é tamén importante, non, que os saibades polo tema de que hai que incluir a todo o mundo. Era un neno xordo que, pois ao final non encaixaba, decía, que fago eu aquí? E a xente comezou a darlle de lado, a non telo en conta absolutamente para nada, e entón, claro, a pouco a música que facían e que soaba tamén todo ese grupo de persoas, chamaban os quintiáns a eses habitantes de esa vila, o que comezaron a facer foi, en vez de música, ruído. Cada vez a música era máis alta, non había maneira de escoitala, tiñan que estar moitas veces cas mans nos oídos e dicindo que pasa, porque xustamente este neno encontrábase mal. Esa era unha vila un pouco, como sabedes, máxica, como é Santiago tamén, onde pasan cousas máxicas. Así que polas rúas o que había iban as notas andando polas rúas, e o neno o único que facía era andar polas rúas medio perdido, e de cando en vez o que facía era zugar, beber das notas, para decir, eu aquí non me encontro, e a ver si bebendo destas notas de música, si me ven a min ese espírito musical que resulta que eu non teño e eu non encaixo aquí. O neno, como ninguén lle facía caso, chamábase Lup, e ninguén lle facía caso, ao cabo do tempo, un día viu que había unha persoa que sí que o miraba fixamente. E dixo, ostra, e que se dirixiu a él, e que lle dixo, ti como te chamas?
E entón el púsose moi vergoñento, moi tímido, dicindo, ai, pensei que era invisible porque ninguén fala comigo, ninguén me di nada. E entón esa persoa que falaba con el era a alcaldesa desa vila, que se empezou a poñer moi triste cando soubo que había un neno que non estaba integrado, que había un neno que non falaba co resto, que había un neno que estaba única e exclusivamente deambulando pola rúa sin encontrar que facer. Entón foi a propia alcaldesa quen se puxo moi triste, e colleron e os quintiáns pensaron que a culpa era neste caso do neno, de Lup, e foron todos un da el, en plan un pouco ameazando, dicíndolles, que pasa, por que puxeches triste a alcaldesa, que pasa? E entón, nese momento, que lle pasou a Lup? Pois como bebera moito zume de todas as notas, o que fixo foi vomitar nese momento, pero o que saiu da súa boca, sabedes o que foi? Hai algo na música que non fai ruído. Sabedes o que? Os silencios, que tamén son importantes na música. Así que o que vomitou foi un cadriño negro. Vos dades música, non, na escola. E sabedes que un cadriño negro significa parar, silencio. E o que un conto é que, claro, logo, a partir dese silencio, os quintiáns souberon que é tan importante como facer música, poder ás veces parar e escoitar o que teñen que dicir os demais. Así que Lup sentiuse estupendamente ben, porque a partir dese momento os quintiáns ían tocando e el iba poñendo os seus cadriños negros. Aquí un cadriño negro, para un momento, aquí un cadriño negro, para aquí un cadriño negro. E nós, xustamente esta iniciativa, fixémola desde o Concello de Santiago, desde esa perspectiva. Queremos poñer un cadriño negro, un silencio, porque nós xa nos escoitamos moito. Estamos moitas veces aquí no pleno, pasamos horas, escoitámonos e falamos, ás veces facemos algo que está mal tamén, ás veces interrompémonos, cousa que non se debe facer. O que hai que facer é esperar que todo o mundo fale para escoitar a todo o mundo, e con esa perspectiva, con esa idea, o que dixemos é momento de parar algo no que estamos nós falando e queremos escoitarvos a vos directamente, facer ese silencio que é para nós, ese silencio que é xeral, para que agora poidades falar vos. Esta é a vosa quenda, é o voso momento, e tedeo claro, non é un momento dun día, non é hoxe, é un momento que veu para quedar. Estas son das iniciativas que van perdurar. O Consello Local da Infancia vai ser xa unha iniciativa que vai quedar para sempre ligada ao Concello de Santiago de Compostela. Agora estades vos, logo estarán outros nenos e nenas, pero estou segura de que faredes propostas magníficas para mellorar Santiago, que é o que todas queremos. Moitísimas grazas por estardes aquí. Hola, ¿se escucha, no? ¿Qué tal? Buen día a todos y todas. Hoy es un día muy importante. Hay unos meses comenzamos este proyecto tan especial, junto a los centros educativos de Santiago de Compostela y a las asociaciones dedicadas a infancia. Tenemos aquí nenos y nenas muy motivados e motivadas, con mucha ilusión y con muchas ganas de falar, de dialogar y de proponer melloras en Santiago de Compostela. Por iso, hoxe é un día moi importante, porque serán nomeados conselleiras e conselleiras do primeiro Consello Local da Infancia de Santiago de Compostela. Das e 52 nenos e nenas que son conselleiras e conselleiras, hoxe estáis aquí 48. Pero non é unha cuestión de cantidad, é unha cuestión de calidade. Hemos coñecido un grupo maravilloso, con moitísimas ganas, responsabilidade, comunicación, colaboración. Entonces, estamos muy felices de este proceso que compartimos juntos y queremos darles os parabéns por todo o proceso, por lo compromiso, por la responsabilidad coa que asumiron este rol. Y también, para rematar, comentarvos que hoy no estamos aquí para dar una prueba difícil o un examen. Entonces, intentad de relaxarvos e disfrutar de este momento, porque hoy está facendo historia. También, desde el equipo técnico de LOGA, queremos agradecervos por ponérnoslo tan doado. Moitas grazas a todas as persoas aquí presentes hoxe e benvidos e benvidas ao Consello Local da Infancia de Santiago de Compostela.
Bo día a todos e todas. O meu nome é Duarte. Hoxe estamos aquí representando a infancia de Santiago de Compostela. Participamos neste Consello Local 52 nenas e nenas de 12 centros educativos distintos do municipio. O meu nome é Alicia. Tanto os meus compañeiros como a mí vimos de diferentes centros educativos, como o CEIP Xixirei, Monte dos Postes, Compañía de María, López Ferreiro, Apóstolo Santiago das Fontiñas, Lamas de Abade, Pío XII, Cardeal Quiroga Palacios, CPR Divino Maestro, La Salle Inmaculada e Montessori Compostela. Cada un de nós representamos aos nenos e nenas da nosa idade e prometemos trasladar as súas ideas, preocupacións e propostas ao Concello. Agora pasolle a palabra á miña compañeira Carla. Tal e como mencionou Alicia, eu chámome Carla e hoxe queremos contarvos que é o que esperamos do Consello Local da Infancia de Santiago de Compostela. En primeiro lugar, queremos que as nosas propostas sexan escoitadas e tidas en conta. O meu nome é Gael. E todos nós queremos participar no Consello Local da Infancia, porque os nenos e nenas tamén vivimos no Consello. Xogamos nos parques, imos á escola e participamos nas actividades de Santiago de Compostela. Por iso, creemos que a infancia tamén debe participar nas decisións importantes. O meu nome é Andrea e queremos ser conselleiros e conselleiras porque no Consello Local da Infancia poderemos participar, dialogar e facer escoitar a voz dos nenos e das nenas composteláns. Eu son Mercedes e penso que o CLIS tamén é unha oportunidade para poder traballar en equipo e poder aprender respectando sempre as opinións dos demais. Participar significa poder expresar o que pensamos e que a nosa voz importa. O meu nome é Mariña e somos nós os que decidimos o que pasa no Concello e tamén vivimos aquí. No Consello de Infancia queremos seguir aprendendo a dialogar e escoitar os demais. Eu son Antía e queremos que participar nun espazo como o Consello Local da Infancia de Santiago de Compostela require unha responsabilidade. Eu chamome Mateo e queremos un consello aberto, divertido e inclusivo e ser parte dun espazo onde os diferentes nenos e nenas e as súas realidades se sintan cómodos para falar, porque cando a infancia participa, a comunidade e o entorno melloran. Agora pasolle a palabra a Breixo. Eu son Breixo e agora imos contarvos por que queremos ser conselleiros e conselleiras de Santiago de Compostela. Primeiro, queremos ser conselleiros e conselleiras porque sabemos que os nenos e as nenas tamén temos boas ideas para mellorar Santiago, incluso mellores que moitos adultos. Eu chamome Noa e hai cousas que vivimos cada día que ás veces as persoas adultas non se dan nin conta. Por iso que queremos aproveitar o espazo que nos brinda o Concello de Santiago para compartir as nosas experiencias, as nosas preocupacións e tamén as nosas ilusións. O meu nome é Comba e os conselleiros e conselleiras eu entendemos que os cambios que queremos levanten colaboración entre moitas persoas e institucións. Eu son Héctor e todos e todas sabemos que os adultos teñen máis experiencia ca nós porque levan máis anos practicando iso de ser adultos. Pero nós tamén temos ideas, opinións e moitas ganas de participar na vida do noso municipio. Eu son Lía e, ademais, pensamos que este consello é unha oportunidade para aprender máis sobre o concello, a participación e a forma na que se toman as decisións que afectan ao noso día a día. Eu son Hugo e como conselleiros e conselleiras queremos aprender como se toman as decisións e como podemos participar de forma responsable nelas, porque participar non só significa opinar, senón
Tamén escoitar, comprender e buscar acordos. Agora imos mencionar algúns temas que nos interesa. Doulle a palabra a Clara. Tal e como comentou o meu compañeiro Hugo, o meu nome é Clara e agora pasaremos a falar de algúns temas que nun inicio nos interesan e nos motivan a participar como conselleiros e conselleiras de Santiago de Compostela, como por exemplo o medio ambiente. Eu son Rosi e ao falar do medio ambiente pensamos nun municipio máis limpio e verde, con menos lixo, máis flores, árbores, parques e xardíns, e con menos contaminación, porque sabemos que coidar o planeta é moi importante. O meu nome é Sofía e creemos que cada unha das persoas das nosas casas é importante para nós, pero todas esas pequenas casas forman parte dunha moi grande, o planeta Terra. Precisamente porque compartimos esa gran casa entre todas as persoas. Queremos reflexionar sobre o que podemos facer cada día para coidala mellor. Eu chamo Martín e todas as nenas e nenos do Consello Local da Infancia de Compostela sabemos que pequenos xestos poden marcar a diferencia e axudarnos a construir un presente e un futuro onde o planeta siga sendo un lugar bonito onde vivir para todas e todos. Eu son Clara e queremos aprender entre todos e todas sobre como protexer o planeta e reducir a contaminación. Porque o medio ambiente non é só o noso presente, tamén é o noso futuro. O meu nome é Daniela e ademais do xa dito tamén queremos contribuir e pensar en máis actividades para as nenas e nenos nos barrios. Gustaríanos propoñer algunhas actividades culturais e deportivas. Eu son a Nica e cremos que o deporte e o ocio son bons para a nosa saúde física e mental. E tamén porque son espazos onde aprendemos a convivir, facer amizades, divertirnos e respetar os demais. Eu chámome Carme e tamén creemos que as rúas, prazas e parques deberían estar pensadas para nenos e nenas como nós. Por exemplo, ter máis espazos seguros para andar en bici, máis espazos para xogar e parques mellorados para todas as idades. Eu son Vanessa e tamén nos gustaría non ter medo, nin as nosas amistades, nin as nosas compañeras e compañeros, e nin as nosas familias, por andar en bicicleta polas rúas. Lembrade como era a vosa infancia, porque moitas das cousas que vos facían felices tamén nos gustaría poder vivilas nós. Eu chámome Sarai e pensamos que unha boa convivencia entre todos e todas é fundamental, xa que sen esta non poderíamos axudarnos uns aos outros. Tampouco sería fácil relacionarnos e ser amigos, e non nos entenderíamos da mesma maneira. Eu son Sophie e por todo o mencionado anteriormente queremos que Compostela siga sendo un lugar maravilloso para nós, achegando a nosa grande área para que sexa aínda mellor. Eu chámome Diego e a continuación imos poñer algún exemplo do que queremos mellorar, de cousas que nos afectan máis nas nosas idades que os adultos. Un exemplo é o bullying e o acoso. Pensamos que é importante falar destes temas e buscar maneiras de previlos e evitalos. Eu son Alexandra e quero dicir que non rellestemos importancia por ser un tema que lles pase aos nenos e nenas. E por iso queremos pedir que non se lle quite importancia a estes problemas por ser cousas que lles pasen aos nenos e nenas. Ás veces os adultos non os ven, pero non nos os coñecemos de preto. Por iso queremos que nos escoitedes. O meu nome é Lola. Estamos convencidos de que falar, dialogar e buscar solucións xuntos e xuntas é moi importante. Queremos tentar que todas as nenas e nenos se sintan incluídos.
Eu son Julia e tamén estamos convencidos de que unha boa convivencia fai mellor a vida de todas as persoas, porque a participación non é só propoñer ideas, tamén é compartir e aprender uns dos outros sobre o municipio. Agora imos contarvos que queremos aprender formando parte do Consello Local da Infancia. Para iso, doulle a palabra á miña compañeira Icía. Tal e como dixo Julia, eu chamome Icía. As nenas e nenos que estamos aquí queremos formar parte do Consello Local da Infancia para defender os dereitos da infancia, axudar aos demais, aprender cousas novas, coñecer outras persoas e facer chegar as nosas ideas ao Concello. Eu son Alexia e para nós sería unha sorte que este Consello Local sexa un lugar onde aprender xuntos polo ben común. Non só imos falar das cousas, tamén imos intentar melloralas entre todos e todas. Eu son Nerea e moitos de nós decidimos prestarnos como candidatos para ser conselleiros e conselleiras, porque queremos pensar nos nosos barrios, a nosa comunidade e o lugar onde no que vivimos. Eu son Sandra e os conselleiros e conselleiras tamén queremos facer amizades no CLIS, coñecernos mellor entre nós, pasalo ben co grupo, vivir novas experiencias e divertirnos, porque participar tamén pode ser divertido, non todo vai ser deberes. O meu nome é Óscar e nós sabemos que non temos todas as respostas, pero estamos convencidos de que temos moitas preguntas e moitas ideas. E pensamos que os adultos poden aprender algunhas cousas escoitándonos. Eu chamo-me Uxía e queremos falar en voz alta e clara con confianza e sen medo a compartir as nosas propias ideas, aínda que ás veces nos poñamos un pouco nerviosos. Eu son Rubí e nos queremos aprender máis sobre como funciona o municipio e como se atopan as decisións que afectan ao noso municipio e a nós mesmos. Ser parte do Concello tamén significa saber cuidar dos demais, pensar en que nos necesita e buscar sempre o mellor para toda a comunidade. Eu son Sabela e queremos que participar no Consello Local de Infancia tamén é escoitar, falar con calma, pensar no común e participar con respecto, xustiza e cuidado. Actitudes que nós temos, que queremos de ir desenvolvendo con vos se nos deixades. Eu son Silvia e sabemos que ás veces podemos ser tímidas ou sentir algo de inseguridade pola nosa idade. Pero vemos este consello como unha oportunidade para ganar confianza, opiar diante de outras persoas e coñecernos mellor a nos mesmos. Ao fin e a cabo, ninguén nace sendo conselleiro, conselleira ou sabendo falar nun pleno. Eu chámome Adrián e non vimos só falar de nós e dos 52 conselleiros e conselleiras que formamos parte deste Consello Local da Infancia, senón que imos pensar tamén no resto de nenos e nenas, nosos amigos, amigas, compañeiros e compañeiras. O meu nome é Xiana e sabemos que non todas as persoas somos iguais. Por iso queremos pensar nas diferentes realidades, oportunidades e necesidades dos nenos e nenas de Compostela. Decidir xuntos exixe pensar nas demais persoas e buscar acordos útiles para todos e todas. Eu son Emma e queremos coñecer opinións distintas para aprender que non todo o mundo ve Santiago da mesma maneira. Ademais, ás veces as mellores ideas son as máis diferentes. E se algunha vez nos equivocamos, non pasa nada. Tamén se aprende intentando facer as cousas mellor. Eu son Martiña, e todos e todas nós tamén sabemos que cada persoa pode chegar a algo diferente e que a diversidade nos enriquece.
Por iso, escoitar outras opinións, coñecer realidades distintas e aprender un dos outros axudarános a representar mellor aos nenos e nenas da nosa idade de Santiago de Compostela. Eu chamome Remar e queremos traer ao Consello o que pasa nos nosos colexios, na nosa cidade, nas nosas aldeas, nas 29 parroquias de Santiago e en todos os lugares onde xogamos, lemos e vivimos cada día. O meu nome é Chloe e gústanos poder formar parte dun espazo onde falar de temas importantes para nós, aprender como funciona o Concello e coñecer outros nenos e nenas que tamén queren pensar e facer cousas boas para Santiago. Eu son Nora e participar no Consello pode ensinarnos a votar, dialogar, coidar do grupo e tomar decisións con responsabilidade. E queremos sair deste Consello Local da Infancia sabendo máis, escoitando mellor e sentíndonos parte activa de Compostela. Eu chamome David e todos os nenos e nenas do CLIS queremos seguir aprendendo, reflexionando e participando activamente na vida do noso municipio. Prometemos participar con responsabilidade, respeto e empatía para que a voz da infancia este presente no noso municipio. Eu son Lucía e nós cremos que Santiago de Compostela é o noso lugar no mundo, un lugar maravilloso. E os nenos e as nenas deste lugar tan especial hoxe aquí presentes estamos convencidos e convencidas de que cando a infancia participa a nosa sociedade convértese nun lugar mellor para todos, para todas as persoas. Non vos ides a arrepentir por darnos esta oportunidade. Por isto queremos decir alto e claro: ¡Viva o CLIS! Ben, imos agora a proceder á entrega dos vosos nomeamentos como conselleiras e conselleiros do CLIS. Despois de escoitar todo isto, logo teremos ocasión aínda de falar un pouco do que xa fomos recollendo, pero este é un momento de que levedes para a vosa casa xustamente un diploma onde se vos recoñece esta cuestión, que só xa desde agora mesmo conselleiros e conselleiras do Consello Local da Infancia. Así que as conselleiras que imos estar aquí imos ir dicindo os vosos nomes e conforme vos lo vayamos dicindo, achegadesvos aquí e recollédelo, vale? Imos comezar por Adrián Rodríguez Castro. Adrián Rodríguez Castro. Un aplauso. Moitísimos parabéns. Agora continuamos por Alexandra Rodríguez Barroso. Seguimos con Alexia Mosquera Queiruga. Moitos parabéns. Pois Andrea Martínez Blanco. Agora Alicia Jab Míguez. A continuación é a quenda de Anica Ciurlo Armental. Moitos parabéns. Agora Antía Calvelo Fontela. Vanessa Jiménez Gavarri. Parabéns.
Breixo Cambón Fernández. Carla Vidal Calviño. A continuación, Carme Pereira Rei. Moitísimos parabéns. É o turno de Chloe Dieste González. Que non dá. Están atrapadas. Teñen que quitar a cadeira, así non é que deixe fora xa. Agora. Clara Cela Teijeiro. Clara González Justo. Comba Pérez Rodríguez. E a quenda de Daniela Vázquez Castelo. Parabéns. Agora David Mayer López. Diego Sánchez Seoane. Parabéns, Diego. Duarte Herráez Bustelo. Emma Garrido Cortizas. Gael Casal Martínez. Parabéns. Héctor Barcala Dieguez. Hugo Rozados Pedrosa. Icía Fuentes Álvarez. Lola Rubio Portovilas. Lía Rodríguez Castro. Moitos parabéns, Lía. Lucía Rosillo García. Julia Baluja Beiras. Mariña Regueiro Porto. Martín Monteagudo Rodríguez. Martiña Rico Gago. Moitos parabéns. Mateo Agrasar Iglesias. Mercedes Lorenzo Sánchez. Nerea Leclere Lombao. Noa Míguez Taibo. Nora Águeda Antuña González. Óscar Tato Vázquez.
Raimara de la Fe Rivero. Rosy Vázquez Varela. Rubí Ventos Ventos. Sabela Callón Iglesias. Parabéns, Sabela. Sandra Antorrena Iglesias. Sarai Tuñas Martins. Silvia Paz Lavandeira. Parabéns, Silvia. Sofía Ameneiro González. Sofi Clara Pioli Raña. Moitísimos parabéns. Uxía Iglesias Iglesias. E Xiana Baelo Fernández. E queríamos nomear tamén as 4 crianzas que non puderon estar aquí con nos hoxe, pero que o mellor despois ven isto por streaming, que saiban que tamén foron nomeados e nomeadas conselleiros da infancia. Así que comezamos por Leire Luna Marín. A seguinte é Noa González Aparicio. Paz Julia Vilas Colcún. Colcún, díseno ben, sí. E finalmente Candela Peón Ríos. Ben, e agora, unha vez escoitadas as palabras de todos os conselleiros e conselleiras, esperando que, como moi rápido van vir xa as vacacións, teremos todo o mundo tempo de descansar, pero comezamos xa a tomar notas para eses deberes que nos poñedes e para o regreso. Despois, a partir do mes de setembro, vai dar unhas palabras a conselleira de Dereitos e Servizos Sociais, María Rozas, cando queiras. Pero a pechar, simplemente despedir, e eu despedirei eu. Bueno, non tiña pensado, así que improvisarei. Simplemente insistir no que vos dixen na primeira intervención, que foi un gusto todo este tempo no que estivestes traballando, que tanto o Departamento de Servizos Sociais como as diferentes persoas que estiveron con vos quedaron encantadas do voso traballo, da vosa participación e do ben que funcionades como grupo, que non é algo sinxelo e que creo que é a primeira lección que nos destedes xa os adultos, saber chegar a acordos da forma que o fixestedes, de forma dialogada, de forma participada e de forma tamén divertida, porque tamén se trata de pasalo ben. Así que eu espero vervos a todas e a todos vos no seguinte curso, no 2026-2027, nese CLIS, e disfrutade moitísimo destas vacacións, porque son moi merecidas. Gracias. Mirade xa para rematar, como vos decía, tomamos moi boa nota daqueles temas que vos preocupan e que son temas que tamén nos preocupan a nós, temas relacionados co cuidado do medio ambiente, co cuidado das nosas rúas, co cuidado da nosa cidade, temas relacionados cos dereitos de cada quen, sobre todo o non acoso, o non bullying, o todas as cuestións que teñen que ver con respetar a cada quen como sexa e que ninguén tome ningunha iniciativa para que non se cumpra ese respeto.
temas relacionados coa participación, con que vos tedes dereito a falar, a opinar, e temas relacionados coas necesidades que sabemos que temos todo o mundo neste concello, necesidades de infraestructuras, de parques, de espazos deportivos, de lugares para facer que esta sexa unha cidade mellor para vivir. Eu estou segura de que hoxe habería moita xente que se sentiría moi feliz. Probablemente moitas persoas que tamén pasaron por esta corporación, tamén todas as vosas familias, sobre todo todas e todos vos, pero hai unha persoa que a min me gustaría nomear, que é Francesco Tonucci. Non sei se o coñecedes. Francesco Tonucci, como o seu nome di, moi ben, Vanessa, ti sabes quen é Francesco Tonucci? Decías que non, vale, pensei que levantaba a man. Francesco Tonucci é un pensador e debuxante tamén, ten as dúas facetas. Sabedes o que é un pensador, non? Alguén que se dedica un pouco, decimos, a filosofar, a pensar, a dicir como deben ser as cidades, como deben ser os espazos urbanos, e que chegou á conclusión xa hai moitos anos, porque xa é unha persoa bastante maior, pero leva moitos anos insistindo en que pouco a pouco as cidades foron cambiando, e cada vez máis parece que son cidades para os coches, cada vez máis parece que son cidades para ir moi rápido todo o mundo, cada vez máis parece que as cidades non son espazos para que esteamos todas as persoas xuntas, coas amizades, coas familias, coa xente que está no seu redor, e podendo gozar delas, tendo espazo para a xente que vai a pé, para a xente que vai en patinete, para a xente que vai en bici, sen medo a iso, facendo que as cidades sexan máis amigables. El foi quen máis ensinou, non só ao Concello de Santiago de Compostela, tamén a outros concellos, quen máis ensinou, por exemplo, que os nenos e nenas teñan que recuperar o de iren sós andando aos coles desde as súas casas. Esa idea do cole camiños, non? Que aquí puxemos en marcha, pero que tamén xa se puxera en marcha noutros concellos do país, era unha das ideas que está inspirada na súa pedagogía. A súa pedagogía fundamental é as cidades teñen que ser para gozar, e se as cidades son para nenos e para nenas, serán millores para todo o mundo. Se non deseñamos as cidades para nenos e nenas, como se non as deseñamos para as persoas xa maiores, que ás veces teñen problemas e dificultades para andar, para moverse de mobilidade, as cidades van ser máis tristes, porque ao final o que vai haber é moito ruído, como decía antes, moita xente correndo que vai dun sitio para outro, pero poucos espazos onde poidamos estar ben e pasalo ben. Así que estou segura, escoitándovos a todas e todos vos, que ides, sin coñecelo, que estades inspiradas nesa figura de Tonucci, que a nós tamén nos atrae moitísimo, e que estaría encantado, porque o que di é que todos os concellos, todas as cidades serían moito mellores se parásemos de cando en vez, como fixemos hoxe, máis como pensamos seguir facendo, se parásemos un pouco máis e escoitásemos e escoitamos como agora facemos o que nos tedes que decir. Así que moitísimas grazas, que pasedes un moi bo verán, e espero que algunha persoa que estivo na última vez que nos visitou no Concello aquí sentada pediu algo para o día de hoxe. Lembrades o que pedistes? Que pedistes? Agora que non escoiten as vosas familias, vamos a poñer así como que hai un pano, como se fose un teatro, e non escoitan, pero viñeron e pediron chuches para hoxe. Entón, tiñamos que cumprir, era unha petición do primeiro día, non sempre hai que facela, xa sabemos que tamén hai que ter eses hábitos saudáveis de comida, pero unha vez, un día, como unha excepción, agora imos a ir fora, imos rematar, imos ter uns petiscos, pero logo tamén, cando saiades, non marchedes sin coller cada quen unhas chuches de recordo do día de hoxe. Moitísimas grazas. Se me estaba preocupando. Facendo